Como saben vostedes, son máis de 50 os xa stands que conforman a feira do moble en canto a súa faceta profesional que se desenvolverá de inmediato aquí na Estrada. Cambiamos de asunto para chegarnos agora a outro que ven como punto de referencia o Parque de Emprego ou Obradoiro de Emprego. En este caso porque visitaban unha zona de eólicos de forma experimental, coñecían a situación e o traballo en ese parque. Os alumnos da especialidade de instalacións do Obradoiro de Emprego a Estrada 7 visitaban hoxe acompañados do experto docente o Parque Eólico Experimental Sotavento en Xermade, en Lugo. A visita guiada tivo como objetivo dar a coñecer aos alumnos as últimas tecnoloxías en materia de enerxías renovables. Compre lembrar que en datas próximas estes alumnos farán a instalación de 10 paneis solares no campo de fútbol da Valluca para dotar os vestiarios de auga quente. Por a súa banda, as integrantes do módulo de carpintería visitarán o vindeiro venres, acompañadas tamén polo experto docente e a directora do Obradoiro, o Centro de Innovación de Servicios da Madeira, o CIS Madeira. Esta entidade, dependente da Xunta de Galicia, está citada en San Cibrao das Viñas, en Ourense. A visita terá como fin coñecer a tecnoloxía máis punteira no traballo da madeira e as súas diversas aplicacións, especialmente no ámbito da construción, facendo fincapé nas tendencias actuais, nos novos materiais e nos novos usos. Esta visita complementase con outra realizada á fábrica de madeira Rubén, tamén en Ourense. Por outro lado, o xoves e o venres da semana pasada, os alumnos do Obradoiro recibiron un módulo de sensibilización en igualdade de xénero impartido pola técnica municipal do CIM. Neste módulo de 16 horas de duración fíxose fincapé na igualdade de oportunidades, na segregación ocupacional e na conciliación da vida laboral.